e vos sodes, vide sendo desde fai moitos anos, os tripulantes desta travesía. Ou ela en streaming, en teléfono, en iPad. As dúas da madrugada fan posible. Os gañadores, supoño que despois de moitos debates e moitas discusións, e supoño que sin enfrentamentos entre eles. Pares, ¿no? Como Morris da casa, sabedes que sempre pasamos álbum de familia. Uy, no me viene mal escorritar el frío, señorita, que estoy enfermo. No te quiero volver a ver por el... Aprendamos dos erros que cometemos no pasado, dos acertos que tamén os houbo. Aprendamos dos acertos que cometemos no presente, que os hai. Tamén dos erros que hai no presente, que tamén os hai. Non temos por que escapar de nada. Eu ás veces vou un pouco maior e penso nas etiquetas e digo, joder, pois o cinema galego ten unha historia increíble para os anos que leva en pé. Non renunciemos a nada diso. O sea, temos toda a nosa historia que se fixo e a historia que vai vir por diante. Novas generacións, non nos sintamos, e vou facer un pequeno alegato, en Galicia somos moi dados en calquera momento a sentir este de dentro, este de fora, non sei que, tal e cual. Temos materia prima por todos lados, grandes profesionais. Uns viven aquí, fan as súas películas cun ollo posto na carteleira estatal e europea. Outros viven fora e poñen o outro ollo para ver como funcionan en Galicia e de onde poden crear unha historia que teña que ver coas súas raíces. Todo eso somos o audiovisual de Galicia e todo eso é o que temos que seguir conservando.